Bueno, como se acaba de ver, hai cousas que son máis elocuentes que as palabras, que as verbas. É emocionante estar hoxe aquí, debo dicilo. É moi emocionante porque vivemos fai 20 anos un poquino máis unha historia moi sorprendente e porque esa historia sigue viva, que é aínda o máis sorprendente e o que fai isto máis emocionante. Eu vou engadir as miñas verbas a este acto, no que estou moi contento de participar e de ter a honra de unha vez máis ser invitado polos organizadores, pola Fundación, polas entidades colaboradoras para representar a contribución que o noso Instituto fixo a Castro Landín. Vou engadir as miñas verbas para botar aínda algunha capa máis de significación a esta historia que Mario acaba perfectamente de esbozar. Eu vou a seguir nese mesmo sentido, contando aquí unha historia. Isto non van a ser nin unhas verbas retóricas, nin unha conferencia. Vai a ser unha historia da que sí espero que se podan sacar algunhas ensinanzas claras sobre como podemos traballar mellor con o noso patrimonio e como podemos facer a través desto sociedade no presente para o futuro. E ese é o sentido das miñas verbas a continuación. Como toda boa historia, ten que comenzar adicando a historia a xente concreta. Eu quero dedicar a historia a Olimpio Arca, a memoria do Olimpio Arca, quero dedicar a historia a Mario Touceda, quero dedicar a historia a Fran Ameijeira, quero dedicala, por suposto, á Asociación de Amigos dos Castros e á Comunidade de Montes de Castro Landín. Pero tamén, por outra banda, quero dedicar a historia a Carlos Otero, a Sur Sallán, a César Parcero e a Yolanda Porto, que foron as persoas nosas que máis tiveron que ver con a dinamización de Castro Landín. A historia para nós comenzou, como Mario acaba de decir, nalgún momento na primavera do ano 2000. Presentáronse Mario e varios compañeiros máis por sorpresa no noso laboratorio, nun baixo casi inmundo, pero tremendamente dinámico, que tiñamos no edificio Monte da Condesa, no campus sur da Universidade de Santiago de Compostela. Ali apareceron sin avisar. A remuntanza, de feito, non foi solo comigo. Posiblemente, se tivera ido solo comigo, ao millor non tivera tanto éxito como despois tivo. Efectivamente, Mario e os seus compañeiros contaron en aquelas xuntanzas cousas que Mario acaba de contar. O que Mario non sabe, o que a Fundación, o que a Asociación Amigos dos Castros non saben, é o que pasou despois. Cando vos salistedes pola porta, cando vos salistedes pola porta, é que o que vou a dicir é un deses momentos de feitos mágicos que a veces pasan, porque cando salistedes pola porta, de xeito totalmente espontáneo, o noso instituto, o noso grupo de investigación improvisou unha asamblea na sala común de traballo onde traballábamos casi todos. Unha asamblea, podíamos chamala así, unha reunión informal na que de repente todos contamos aos compañeiros que non estiveran na reunión e contamos o que pasara. E todos os mundos, todos os presentes, compartimos inmediatamente a idea de que acabáramos de vivir algo excepcional e algo mágico. Porque ver como unha xente chega dicindo somos os propietarios lexítimos de un castro e non queremos repoblalo, queremos conservalo, queremos poñerlo en valor, queremos facer algo con ese terreno, pero que recoñeza o valor dese terreno e a súa conservación, non era algo que fora realmente frecuente. Nós inmediatamente, que estábamos moi adoitados a traballar con patrimonio, con arqueoloxía, recoñecemos a excepcionalidade de aquel momento e da excepcionalidade dese sexto. E fomos quen, ali mesmo, de decidir, pois nós non podemos deixar de traballar e aportar o esforzo que nos veñen de pedir.
Quero resaltar tamén isto desde outro punto de vista. Permitideme facer aquí un pequeno inciso de quen éramos nós no ano 2000. No ano 2000, o noso grupo de investigación estaba radicado na Universidade de Santiago, eu o dirixía, e eu era o único persona do grupo de investigación que era funcionario, que tiña contrato, que traballo permanente pagado por presupostos públicos. As outras máis de 40 persoas que compoñían o grupo de investigacións, mozos e mozas, homes e mulleres que traballaban no grupo de investigación, estaban todos en nómina da Universidade de Santiago, pagados con cargo aos financiación xenerada polos traballos que por contratos de asistencia técnica e de colaboración e de prestación de servicios e transferencia de coñecimentos firmaba a Universidade de Santiago con diferentes tipos de entidades públicas e privadas. Fóramos, por exemplo, quenes fixemos o control arqueolóxico da construción do oleoducto Coruña-Vigo, a control arqueolóxico da rede do gas de Galicia. De feito, por certo, se hoxe abrides a auga quente na vosa casa e está alimentada por gas, eso ocorre en gran medida tamén gracias ao esforzo que fixemos nós para controlar máis de 1000 kilómetros de reconstrucción da rede do gas. E con iso generábamos unhos cartos dos cales salían as nóminas de toda a xente, porque unha cousa que teñamos moi claro é que o traballo da xente hai que pagalo. Ninguén debe traballar sin ser pagado. Pero isto tamén quería dicir que a propia vida do grupo dependía enteramente dos cartos que producíamos, dos contratos e proxectos que conseguíamos. Nese contexto, o que pasou a continuación foi que decidimos, bueno, sempre temos un certo marxen de traballo que podemos desenrolar e que fundamentalmente dedicábamos a temas de investigación non relacionado directamente coa satisfacción dos servicios concretos que nos contrataban e dixemos, bueno, vamos a dedicar unha parte dese traballo a traballar por Castrolandín de xeito totalmente voluntario. E aí empezamos inmediatamente a pensar o que facer. Empregamos o millor da nosa experiencia, do noso coñecemento teórico e práctico para darlle á asociación o que nos estaban a pedir, que era unha guía do que se podía facer. Fixemos esa guía moi rapidamente e todo ocurriu relativamente rápido, seguía a maxia do tema, porque en pouco tempo definimos a guía. En pouco tempo, en menos tempo incluso, a Asociación Amigos dos Castros o asumiu e tirou para adiante con esta guía. A nosa guía era moi sinxela. Les plantexamos, primeira cousa, hai que limpar o castro, facelo visible para que volva a funcionar espacialmente e sendo como é un balcón privilexiado sobre o val de Cuntis que poda ser contemplado como tal e a xente tome conciencia do lugar, tome conciencia de que eso está aí. Segunda cuestión, hai que construir unha fundación que sexa o elemento gestor do que se vai a facer no castro. Terceira cuestión, a Comunidade de Montes deberá considerar a cesión dos terrenos á fundación porque se non se dispón da cesión da titularidade dos terrenos vai a ser moi difícil canalizar financiación pública ou incluso privada hacia o castro. Cuarta cuestión, a medio plazo hai que facer excavacións, pero non é o máis urxente. Quinta cuestión, hai que empezar a traballar antes con outro tipo de cousas, as cousas que representan a propia vida do castro, o San Xoán, os fachos, o folclore, etc. Sexta cuestión, hai que facer un plan director para encadenar todos estes traballos e ter unha guía e tamén un documento que nos represente, que represente o interese do que se está a facer ante os poderes públicos e os asentes potencialmente financiadores. Inmediatamente empezaron a Asociación de Amigos dos Castros en menos de 6 meses desde aquela estaba creada a fundación e estaba vehiculada ou viabilizada a cesión dos terrenos por parte da Comunidade de Montes á fundación. O Concello portouse totalmente, recordo algunha xuntanza de feito co alcalde naquel momento precisamente para darlle un pozo digamos, teórico, práctico, de unha visión desde a xestión do patrimonio e a investigación do patrimonio a todo este proxecto. E así foi como comenzou unha historia
que nos ten chegado hasta aquí. Nesta historia hai aínda varias cuestións máis que creo que xa, empezando a rematar, podo resaltar, que teñen que ver directamente con unha reflexión do que esa historia significou para o pasado, o que significa para o presente e o que significa para o futuro. A primeira cousa que quero dicir, sacando ensinanzas desta historia, é o seguinte: o noso grupo de investigación, inicialmente formado na Universidade de Santiago de Compostela, agora convertido en Instituto de Ciencias do Patrimonio no Consello Superior de Investigacións Científicas, se creara no ano 91 e durante os 10 primeiros anos traballamos do xeito que acabo de suliñar fai un momento, fundamentalmente generando recursos a traverso de proxectos de protección, investigación e valorización do patrimonio. Isto deulle ao grupo de investigación e ao que agora é o Incipit, o Instituto de Ciencias do Patrimonio, unha parte básica da nosa personalidade. Esa parte é a vocación de servicio, a vocación de ser útil, utilizando as nosas capacidades e empregando o patrimonio como vehículo. Pero a historia que comenzou despois, gracias a Castro Landín, o que veu despois do ano 2000 e do 2001, foi, a súa vez, tan importante que aportounos ao que hoxe é o Incipit outra parte básica da nosa personalidade, da nosa identidade. Esa parte é a parte de servicio comunitario, perspectiva comunitaria, o que chamamos arqueoloxía pública. E así, se os 10 primeiros anos foran 10 anos, sobre todo, moi centrados na xestión do patrimonio, os 10 seguintes foron os anos máis centrados en aquilo que comenzamos a ver que era posible facer gracias á experiencia de Castro Landín, que era facer un giro comunitario, facer un giro social e empezar a poñer, sobre todo, en prácticas xa non só alternativas de arqueoloxía aplicada, de gestión de patrimonio arqueolóxico, sino de arqueoloxía pública, de arqueoloxía comunitaria, de arqueoloxía casente. Esas dúas cousas xuntas, como digo, constitúen, aínda agora, gracias a Dios, a personalidade básica que siga a manter o Incipit. Con isto tamén aproveito para dicir outra cousa máis. Hoxe, en toda España, en toda Europa, todo o mundo, se fala, é imposible non falar do que chamamos arqueoloxía comunitaria ou arqueoloxía pública. É un dos grandes giros na teoría e práctica da arqueoloxía como disciplina e da xestión do patrimonio como obxecto de traballo que se ten dado nos últimos 15 anos. Bueno, isto é un tema máis ben para unha pesquisa, para unha investigación de tipo historiográfico, pero as investigaciones historiográficas que se fagan no futuro terán que recoñecer que non só en Galicia, non só no Estado español, sino a escala incluso europea, Castro Landín foi un dos pioneiros, se non o pioneiro, no que formas de arqueoloxía pública, de arqueoloxías comunitarias, empezaron a tomar corpo grazas precisamente á vontade dos amigos dos castros, a vontade das persoas que conformaban esta asociación e máis tarde a vontade da Fundación cuyo aniversario celebramos hoxe. Isto é claramente así. Entón, isto me leva xa ás últimas cousas que quería comentar, que pensando no futuro inmediato. E para pensar no futuro inmediato sempre é mellor pensar no presente e no pasado inmediato. Que ten fallado en Castro Landín? Temos que ser críticos, hai que buscar sempre aquilo tamén que quixemos facer e non fixemos. Vou suliñar rapidamente 3 cousas que, bueno, non son fallos, non son conflictos, non son tragedias das que teñamos que andar chorando polas esquinas, pero son cousas que temos que recoñecer para ver se nos próximos, nos vindeiros 10, 20 anos, somos quen de podelas correxir. O primeiro, que en contra das nosas ideas máis optimistas fallou un pouco, foi conseguir un proxecto que fora enteramente sostible,
que xenerara os cartos suficientes para poder manter unha pequena plantilla de xente, sobre todo manter os traballos constantemente ali. Ser un proxecto que, de feito, devolvera valor aos veciños, aos propietarios legítimos do terreno. Bueno, isto é moi difícil, porque isto nos levaría a outro tema distinto, que é a dificultade precisamente en España, no Estado español, de xenerar dinámicas económicas sostibles e de orientación social e comunitaria no campo da cultura e no campo do patrimonio. Bueno, eu teño as miñas propias ideas do que por que ten fallado esta alternativa e, por desgracia, vai a ser moi difícil que cambie. Pero aínda temos que, máxime nestes horizontes de pospandemia, deste futuro que nos botaron en riba casi de improviso, sin que nos déramos conta, que está facendo que as cousas dentro dun ano van a ser moito máis distintas do que eran fai 20 anos. E, pois, a mellor é o momento tamén que hai que pensar claramente no horizonte de sostenibilidade. Pero un horizonte de sostenibilidade, esta segunda cousa que quería decir, que ten que estar comprometida co reforzamento do vínculo comunitario. Isto é o vínculo ca Asociación de Veciños, ca Comunidade de Montes. Escoitei con preocupación o que dixo Fran, as verbas de Fran antes, ese feito de que hoxe estén connosco nada máis que dous veciños, dos representantes da propiedade legítima do terreno. Bueno, é certo que están cambiando os conceptos de veciñanza, que está cambiando a demografía dos veciños, pero o futuro tamén vai a ter que depender moito de ser capaz de reforzar os vínculos comunitarios. Pero, sobre todo, hai unha terceira cousa, e con isto vou a rematar, que fallou. Vou facer un pouquiño, empregar a mesma figura retórica que Fran fixo antes para rematar, porque, como ben dixo, as historias, para ser boas, teñen que acabar sin acabar. Teñen que acabar con un reto para que outros as podan seguir. E cal foi ese reto no caso de Castrolandín? Pois un moi sinxelo. Eu, no ano 2003, houbera apostado media vida a que hoxe teríamos na provincia de Pontevedra, na Comunidade Autónoma Galega, 10, 40, 100 exemplos como Castrolandín. E non os temos. Non os temos. Castrolandín é un modelo de boas prácticas, de como a cousa se pode facer. É un modelo que definiu unha metodoloxía para podela facer e mostrou que se podían facer. Sabemos como hai que facelo. Sabemos que agentes sociales hai que poñer xuntos, como se teñen que combinar, que teñen que poñer en xogo cada un. E demostramos que se podía facer. Por que entón o exemplo de Castrolandín non se ten generalizado máis aló de Cuntis? Galicia é un terreo, unha terra, cunha forza aínda da propiedade e das relacións comunitarias suficientes para ser capaz de articular moitas máis experiencias como a de Castrolandín. Penso, querida presidenta da Deputación de Pontevedra, que parte do convenio que temos con Bosco podría precisamente ser orientado neste senso de intentar trasladar o modelo Castrolandín, ao mesmo tempo que profundizamos e seguimos mantendo o Castrolandín como unha punta de lanza, empregar esa punta de lanza para convencer a outras comunidades, outras parroquias, outros concellos. Polo medio, o futuro de Castrolandín está garantido gracias a este convenio que estou a referir, que significa agora tamén volver a Castrolandín para empezar a facer cousas. Por exemplo, a equipa de César Parcero está empezando a facer cousas en Castrolandín que fai 20 anos era imposible pensar e que van a cambiar totalmente a imaxe, a idea de como é o castro, facéndonos pensar nun castro, o veremos dentro dunhos pouquiños anos, que non queda simplemente cinguido as murallas do castro. Eso é parte do futuro. Parte do futuro tamén ten que ver, con isto tamén quero acabar, con algo, queridas Yolanda e Sandra, con algo que vos, e desde Castrolandín, axudastes tremendamente a facer e que agora vamos a ter que voltar a elo. Me refiro ao seguinte, un dos grandes proxectos que conseguiu o noso instituto, particularmente conseguiu eu no último ano,
é un proxecto europeo da maior convocatoria de excelencia que existe na ciencia europea, posiblemente a máis competitiva mundialmente, que é un proxecto para estudiar como o mundo material que nos rodea condiciona, determina incluso os procesos cognitivos humanos e a propios modelos da cognición humana. Este proxecto costou moitos anos, como todas as cousas boas, costou moitos anos poñelo en marcha, non menos de 7. Castrolandín, unha vez máis, xugou unha parte básica, teño que decírvolo porque non o sabedes, ni sequera seguramente sexa tan consciente a fundación do que significou. Xugou Castrolandín unha vez máis unha parte básica no artellamento e posibilitamento deste proxecto. Por que? Porque para xustificar o proxecto, que era un proxecto moi avanzado, que era un proxecto moi arriscoso, hubo que facer un estudo piloto. O estudo piloto consistía en facer un análisis experimental de cal é o comportamento visual que os humanos, con unha mostra de humanos, temos cando mirábamos cerámica prehistórica. Para iso necesitábamos pezas de cerámica prehistóricas. Donde pensades que se fixeron as réplicas das pezas de cerámica prehistórica que empregamos nese experimento, que se publicaron en varias revistas importantes polos resultados estupendos que o experimento dou e que máis tarde posibilitaran que o INCIPID conseguira unha financiación de 10,5 millóns de euros para facer durante os próximos 6 anos este proxecto e constituir en Santiago de Compostela o que sen dúbida vai a ser a central de referencia no mundo en estudos de relación entre cognición e mundo material. Pois iso foi, unha vez máis, o traballo que Sandra, Yolanda e os outros 2 ceramistas de Castrolandín fixeron. Entón, remato con este exemplo para mostrar simplemente 2 cousas. Primeiro, decir aquí, avanzar aquí, que en algún momento, nos próximos 2 anos, voltaremos, porque habrá que ampliar a mostra de réplicas cerámicas que fixemos, afrontar a mellor incluso o reto de facer réplicas cerámicas de culturas prehistóricas que non teñen nada que ver connosco, de outras partes da Península Ibérica ou da Europa, e teremos que volver sobre eso. Pero a palabra final é para mostrar, para resaltar, pois decatades a cantidade de cousas raras, sorprendente, de campos de oportunidade que, ao final, ter unha cousa como a Fundación Terra Termar un Castrolandín posibilita. Fixadevos que, ao final, podemos incluso competir nas convocatorias máis exigentes da ciencia europea, cousa que, ao mellor, moita xente nin se dá decata de que é posible e que fai un poucos anos ao mellor pensábamos que non, porque temos as espaldas, as costas ben cubertas e esas costas están cubertas con cousas como a Fundación Terra Termar o Castrolandín. Moitísimas grazas.